Riazor cumpriu anos, 50. Na inauguración oficial España venceu a Portugal 4-2 con 2 tantos de Zarra. Desde aquela moita euforia e tamén lamento. Gloria e desgracia, así é o fútbol que se vive nos estadios. 50 anos que cobren de ouricelo futbolístico a erva de Riazor. E para festexo un rival historiado en horas fúnebres, nun partido con sorpresa a made in Cruyff. O Barça despoxouse do ouro para afrontar a pugna polos subcampeonatos en estranxeiros. Cruyff advertiu en vésperas que quería probar a defensa do futuro e sentou a Koeman. Unha liña Mallinot desbordada no bautizo polo veludo negro do Borceguí de Fran. Manjarín e Lopetegui completaron o acto inaugural e definitivo. Dauden Ibáñez, o crítico do partido, enxuiciou o capítulo como penalti. A xogada resume a desgracia de Lopetegui. A súa traxectoria enternece. Ademais, onte foi con diferencia o mellor azulgrana. Donato no lanzamento botou man da súa escola primixenia e cunha paradiña xogou o farol con Lopetegui. É unha carta que manexa Donato. O día infeliz, o partido fronte ao Valencia, o hispano-brasileiro xa non estaba no campo. Foron prometedores minutos completados de novo pola sombra da polémica en unha entrada de Boro sobre Jordi Cruyff. De pouco vale discutir por centímetros cando o xogo do Barça está a distancia sideral do que engallolou a Europa. Porque no primeiro tempo Deportivo regalou o campo, pero estaba cómodo diante dun rival decapitado. Un conxunto sen pasadores que chocaba ata o infinito coa solideza defensiva dos galegos. Na resaca do xogo, ademais, a rapidez de Manjarín e a mobilidade de Bebeto galaban o gol sen resultado contable. No descanso, Johan Cruyff axudou a fixar a data. O debut de Roger uniúselle o de Arpón. Erguer o partido diante dun conxunto ben armado foi tarefa complicada. A segunda metade prometeu, pero non cumpriu. Os avisos de xogo profundo e vistoso resultaron sinais de fume. O baixón físico do Deportivo, aliñado cun complemento de imaginación, fixeron que o empate circulara sobre Riazor. Pero o Barcelona deixouno nunha ofensiva inocua incapaz de tecer unha xogada de mérito. E máis, estaríamos fixando outra crónica de ter un día máis Ricard Bebeto. No treito final, Johan Cruyff despediuse anticipadamente do partido, nunha acción que descubre os intres que vive Can Barça. O dun equipo que experimenta no momento decisivo, dun equipo sen compás. Vai un síntoma. O capitán dunha escuadra é a referencia de mando. O Barça onte tivo 3. Con todo, o profeta, o xenio, aparenta tranquilidade. Yo creo que nosotros estaremos en Europa. O sordo. Era importante, xogábase a segunda praza. Ao final o Deportivo venceu a corta, como cando a Riazor acudía ao Dream Team. Arsenio, con Europa no peto, aproveitou para deixar máis cunha declaración, un testamento. Pero si no eres el número 1 y eres el 2, es un buen número para nosotros. Para el Barcelona no, seguramente. Para nosotros sí. Y yo digo que esa es mi opinión. Incluso el 3, incluso el 4 si te metes en Europa. E todo aconteceu nun partido que serviu para trasladar ben lonxe a protesta dos galegos pola situación da xente do mar. Riazor, un estadio cincuentenario, converteuse na voz silenciosa dun país que non renuncia a un pasado mariñeiro. Despois dos últimos resultados, os afeccionados tiñan presa por ver como se comportaba o Deportivo. Os xogadores sentíanse obrigados a responder. Querían pisar firme e asegurarse unha praza europea na vindeira temporada. Tras coñecer a convocatoria de Cruyff, moitos preguntáronse que facían Rullé e Arpón no medio de tantas estrelas nun momento tan comprometido para o Barcelona. A xulgar polas imaxes, pouco. A cordialidade reinaba nos minutos previos ao partido e algúns preparábanse para o que lles viña despois. Tratábase de ir quentando. Uns ao banco e outros a cara. Mentres, Luis Slot quentaba a cabeza a Ruller. Y toca bien directamente con el disputa, pero hay menos tiempo, nada más. Nada más, ni miedo, nada. Arpón pola súa parte debía agardar, pero podía estar tranquilo. O futuro estaba aos seus pés. Os nervios ían en aumento a medida que se acercaba ao partido. O exdeportivista Vicente Celeiro aconsellaba a Salinas sobre o mellor modo de marcar goles en Riazor. No outro bando, o Barcelona tamén se poñía mansa a obra e apoiaba a Ruller. Arsenio tamén contaba co das bancadas mentres os pescadores recibían o de toda Galicia.
Nesta situación presentábase o partido. Un Barcelona inédito e nacional no que só repetían 3 xogadores do partido da pasada temporada: Nadal, Ferrer e Vaquero. Pero despois de tantos preparativos, aos 4 minutos ia quedar decidido o encontro co penalti sobre Manjari. Deste xeito se viviu no banco deportivista a transformación do castigo no gol do triunfo. A tensión aumentaba de maneira proporcional ao tempo que faltaba, sobre todo tras a entrada de Arpón na segunda metade que deu máis profundidade aos barcelonistas. Os brancoazuis comían todo o que tiñan ao seu alcance. Moito ollo, dicía Arce. Ruiz pola súa banda emprendeu a súa guerra particular contra o colexiado. Pouco despois, contra o cuarto árbitro. Finalmente foi expulsado e tivo que deixar o banco para seguir o partido desde o túnel de vestiarios, non sen antes obsequiarnos con este toque de xenialidade que nos recordou a súa etapa como xogador. Co número máxico do fútbol na camiseta, deixou de novo un recetario de solucións tan elegantes como enxeñosas. Fran, sobre todo no primeiro tempo, foi un xogador diabólico para a futura defensa do Barça. Foi o motor do equipo e aproveitou coa súa actuación para mandar o enésimo recado a Javier Clemente.